Valga sumarse os concellos da provincia de Pontevedra que se benefician do programa A Administración Preto de Ti do Goberno Central. A iniciativa inclúe actividades pensadas en especial para persoas maiores ou que descoñecen o funcionamento da administración electrónica. O que pretende precisamente é, aproximar a administración, os administrados, especialmente aquela administración que a do Estado que está, entre comillas, xeográficamente máis lonxe e que ademais pois a isto se suma pois a propia brecha digital, normalmente vinculada a edade, que fai que as persoas maiores pois teñan máis dificultades non de acceso. Entón, isto por un lado é unha liña de actuación do goberno importante e desde logo pois vamos a intentar chegar ao maior número posible de concellos. Esta mañá un primeiro grupo no que tamén participou persoal municipal recibiu formación sobre diferentes trámites que a veciñanza pode precisar resolver a través da administración electrónica. A continuación, no marco deste programa, o Concello acollerá diferentes accións formativas para chegar á poboación ferramentas para poder realizar trámites a través da internet. Irá habendo actividades para veciños en medida en que hai un pouco a demanda, pero ahora o que se trata é de que abrir a porta. Estamos en realidade pois iniciando o proceso e logo tamén isto permite algo que é importante, que é o propio coñecemento e contacto entre funcionarios da administración local e funcionarios da administración xeral do Estado. Ademais de favorecer o acceso da poboación a xestións a través da administración electrónica, o programa busca incidir na prevención de estafas e outras actividades delictivas que afectan en especial os máis maiores, unha das partes que máis valoran dende o Concello de Valga. Creo que é importantísimo este tipo de información á poboación, porque xa sabemos todos os problemas que están habendo, que están xurdindo con as redes sociales e aproveitarse desta situación e especialmente que as persoas maiores pois que poidan ter problemas a hora de como se dice vulgarmente, que piquen como consecuencia de todas esas ofertas que fan e que ao final ao cabo pois son persoas que se dedican a aproveitarse desta situación. Por iso, hoxe, ademais de funcionariado, na xornada tamén estivo presente a Garda Civil.